Dio alcalde que en Rabella xa están acostumados ás que cualifica de saídas de ton da presidenta da Autoridade Portuaria. A polémica naceu por un semáforo que o Concello quere instalar neste paso de peón situado nunha vía de titularidade portuaria. Para Alberto Varela, esta é unha petición veciñal que, segundo di, leva meses en riba da mesa. Se leva falando desto desde setembro do ano pasado e o propio concelleiro, o Partido Socialista, no Consello de Administración do Porto, o plantexou no que entendo debe ser o máximo órgano de decisión do Porto que o Consello de Administración. Se ao final non vale para nada as cousas que se digan, pois, home, ao mellor, pois, non sei para eso que non se fagan reunións dese Consello de Administración. Esa xuntanza do Consello de Administración da Autoridade Portuaria de Vilagarcía tivo lugar no pasado mes de xuño. Segundo dio o alcalde, esa petición da instalación dun semáforo aparece recollida por escrito na acta. Rabella responde así ás acusacións que onte lanzaba Sagrario Franco, asegurando que o Concello non presentara ningún documento formulando esa cuestión. Agora o alcalde agarda que o ente portuario recapacite e lle dé a luz verde á demanda municipal. Ademais, a menos dun ano para as eleccións municipais, o rexedor agarda que a Autoridade Portuaria non se acabe convertendo no altofalante da oposición. Esperemos que nos dé esa autorización. O demais, pois, home, espero que a partir de agora non se trate de utilizar o Porto, como parece que se está facendo, como plataforma de oposición ao Concello de Vilagarcía. O alcalde entende que os problemas de tráfico non son de agora, tal como di a presidenta da Autoridade Portuaria, senón que veñen de vello. A presidenta do Porto non debe pasar o suficiente tempo en Vilagarcía, collerá o coche oficial o chofer e se desplazará fora do Concello de Vilagarcía, pero a realidade é que Ribeiro de Aguilar leva tendo problemas durante moitos anos, Rosalía de Castro leva tendo problemas durante moitos anos. E indica que Sagrario Franco non é a persoa máis axeitada para falar de cortesía institucional, lembrando, por exemplo, un encontro celebrado hai uns meses entre varias administracións portuarias e os seus respectivos municipios. Segundo Rabella, nesa xuntanza, Sagrario Franco pediu expresamente excluir o Concello de Vilagarcía.